Opinións diversas e análises ben diferentes son as que obtivemos esta mañá das partidas que Pontevedra recibe dos presupostos xerais do Estado. Dende o PP consideran que son unhas cifras esperanzadoras que amosan unha vez máis o apoio e compromiso do PP coa cidade. Que en una sola palabra podríamos calificar como esperanzadores, pues las grandes obras e infraestructuras que se están realizando en la ciudad vienen siendo realizadas por gobiernos del Partido Popular. Son más de 28 millones de euros que reflejan el compromiso, una vez más, del presidente del Gobierno, Mariano Rajoy, y del Partido Popular con la ciudad de Pontevedra. Decir que estos presupuestos también van a permitir una subida de las pensiones a nivel general de toda España, con lo cual también va a afectar a la ciudad de Pontevedra, tanto en las mínimas como en las de viudedad, y una rebaja de los impuestos para las rentas más bajas. Análise ben diferente a que realizan dende as filas socialistas, quenes consideran que vivimos no día da marmota e que estes orzamentos para Pontevedra non contan con ningunha novidade. Agustín Fernández considera que se trata de partidas xenéricas que converten as mesmas en investimentos moi tristes para Pontevedra. A realidade é que hai unha sensación de frustración e de desengano, non? Porque estes orzamentos justifican claramente non só declarar persona non grata a Mariano Rajoy, sino a todo o seu goberno. É dicir, son uns orzamentos que son como o día da marmota, vivimos conxelados no tempo, vivimos repetindo partidas orzamentarias todos os anos, partidas orzamentarias que xa estaban presupuestadas na época do Partido Socialista e é o que nos están vendendo agora, nodo de bombeiros, circunvalación, pero non hai nada novo, ni siquiera é creíble que se vai a executar algo no ano 2018. Agustín Fernández dixo que estes orzamentos dificilmente poderán ser aprobados e que se trata dunha exposición mediática que non terán nunca a súa plasmación práctica.